Bueno, pues nada, bo día a todas e a todos. Nada, na Deputación agradecer a invitación a esta presentación e reiterar un poquinho os agradecimientos que decía Enrique, porque a verdade é que a proba xa non só a nivel deportivo, polo éxito de participación que ten, pois ao final nos estamos en toda a provincia e sabemos o que costa pois facer que unha proba se desarrolle e teña participación tan elevada como ten esta, e ainda por riba unha carreira que trata de sensibilizar e recaudar fondos para unha causa tan importante como é a loita contra o cáncer de páncreas. Sobre todo, nada, agradecer á Federación e ao Concello de Villamartín que lle den cabida a este tipo de proba e, por suposto, a Asociación Acapaval polo gran traballo que facedes. Desde o primeiro momento que nos comentou Eva un poquinho como se desarrollaba a carreira, o traballo que facíades, pois non dubidamos que dende a Deputación pois tiñamos que colaborar e cada ano intentar colaborar dunha maneira máis importante para seguir dando vos forzas. De feito, reitero un poquinho tamén o que decía el, gracias, e sobre todo eso, que sigades tendo forzas para organizala. Intentaremos todos axudarvos na parte que nos toca, e nada máis, animar que a xente que participe, que veña o día 23 a participar a carreira, e nada máis, que os clubs, que vexo que tamén hai algúns da comarca que están axudando a difundir, tamén iso é importante, que entre todos a nivel deportivo nos axudemos a que estas probas teñan éxito. Os voluntarios tamén, que é moi importante esa parte de voluntariado, que moitas veces non lle damos a importancia que ten, para que se desarrollen estas probas, pois é necesario que haya persoas que veñan de maneira desinteresada para que estas cousas podan funcionar e poidan sair adiante.